Eu non despalitizada, enviando as latas para o almacén, e, bueno, estuve con María tamén nunha máquina. Sí, eu estou usando latas. Eu pelando pescado, empacando, na máquina das bolsas, repartindo pescado para a xente que vai enviando, de todo un pouco. Bueno, eu son fogonero, dedico á esterilización da conserva, máis a parte dos traballos, non? Como atender as caldeiras, maquinaria, o sea, que a fábrica tiña o seu servicio, non? De vapor, agua e todo iso. Eu estuve en varios sitios, teño estado no almacén, normalmente estou limpando o peixe ou nas máquinas tamén. Eu sempre estuve pelando peixe, limpiando. Todo é complicado porque son produtos alimenticios e todo requiere o seu aquel. Todos teñen a súa responsabilidade, non? Bueno, sempre hai o seu rollo. Si non vai o grupo, non vai a máquina. Por exemplo, a María, pois conozo de nada e con Isabel, si, hola, hola, adiós, adiós. En cambio, ahora traballo con elas e moi ben. Eu creo que no tema ese vai, creo que vai xa no tema da empresa en que traballes. Tamén. Depende moito a empresa, jefes encargados, o xeito de traballar, a forma de traballar. Depende moito disso. E despois, da personalidade da xente, claro está. Hai xente que é máis aberta. Toque, claro, por suposto. A ver, me tocoume con xente boa, con xente que non quería traballar, e tiña que facer máis lo para sacar o traballo adiante, pero por lo general, tocoume con xente boa, non teño queixa. Hai outro de todo tamén. Verdad, tuvo soles como a mí, verdad? Éramos como nosotros. María, sí. A ver, todo depende tamén, a ver, nós na empresa na que estamos, pois, estás traballando moi cómodamente, porque, a ver, a xente, a forma de traballar, tudo influye. De feito, ainda outro día me comentou unha compañera que estuvo noutra empresa e dixome que, bueno, que hai outras empresas que máis pesados suelen estar os homens, pero tamén hai homens limpando atún, empacando o sillón, na nosa. Facendo os traballos que sempre fixeron as mulleres. Vexo moi ben. A ver, hoxe en día, pois tamén... Un home pode facer o traballo Pero da así como muller. vexo, eu quero igualdade, por supuesto, dentro dunha empresa, pero que haxa igualdade para todo. Claro. Todo. Non por supersar. Efectivamente. A ver, eu... Efectivamente, porque no sitio que estou eu, hai mulleres que non son reales. A igualdade para todos. Así como homes hai que están facendo pescado, pois ten que haber mulleres fogoneras. Bueno, pero non compares unha muller a outra por un carro. O peixe collelo ben na man e límpialo, días máis quilo, días menos, non che pesa. Pero van puxar por un carro... A igualdade. Eu sí. Eu sí. Eu sí. A veces é bastante cansino porque, bueno, eu á parte, pois levo outras cousas máis á parte, non? A veces faise cansino, pero, bueno, o sea, agotado. Pero, bueno, ben, sí. o traballo que me gusta. Aquí é o traballo que temos entre nós, Rías Baixas, Rías Altas, é o traballo que máis temos e que non nos falte. Exactamente. E dalle a vida a moitas familias. Por falta de materia prima hai que montar fábricas en outros sitios. Por falta de materia prima.